Son eu, Marieta, a túa bisneta. Cheguei, pum, pum. Esta é a mente de Marieta. Nós vivimos na súa mente. Somos os encargados de revisar os seus recordos, os seus pensamentos. Arre, Vestiña, a casa da madriña, a tomar a boliña, que está cocediña. Arre, vestón, a casa de Antón, a tomar o bolón que está cocedón. Outra. Marieta é libre como un paxaro. Quere abrazar o vento, acariñar as nubes e voar como unha polvoreta. Pum, pum, pum. Os pensamentos de Marieta agóchanse detrás das portas. Portas! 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 Marieta volve a recordar. E que recorda? Este recordo cheira a galletas? Aboa, que boca máis grande tes. Sí, é para papar. Para papar galletas, galletas e galletas. E Marieta matou o lobo a galletas. Sí, por unha enxelta de gases. Aí vai. Aboa, que noxo. Marieta, ás veces chora polas noites porque ten pesadelos, moitos pesadelos. Este recordo cheira a carbón e moito, moito medo. E moito, moito medo. Revisarémolo. Ai, miña ruliña, só penso en ti. Hai segredos bos e segredos malos. Os segredos malos sempre, sempre, sempre hai que contalos para que se convirtan en bos, ou polo menos en menos malos. Aboa, marcho! Mañán volvo, vale? A veña, ata mañá, Marieta. E recorda sempre que no teu corpo, mandas ti. Solo mandas ti, filla.